saudamos en nome da Federación Galega a través do canle de YouTube. Sí, por suposto, sí que se bota de menos os seareiros e máis nunha pista como esta de moita tradición, de moito fútbol sala, pero bueno, falábamos antes que polo menos ter a sorte de poder, aínda que sexa vía streaming, pois polo menos permite a boa parte deles estar de alguna maneira, aínda que sea virtual, estar presentes aquí. Vai a sacar Carlos dende a portería, xoga o esférico a Xuxa, que retrasa hacia Pepe. Pepe busca a Marti, que se intenta internar. Corta a trayectoria o Parrulo. Estamos vendo que un pouco que falábamos antes, non? Ese choque de un pouco de filosofía ou de maneira de afrontar os partidos. Xa temos no primeiro minuto, pois a nivel defensivo, que seguramente Moncho ha decidido un pouco reservar ou que o plano físico non lle xoga unha mala pasada. Cuidado. Gol! O primeiro tanto do partido a escasos 2 minutos, non? Do inicio, un gol de Coque. Que che parece, Julio? Bueno, pois colleunos un pouco falando desa intensidade, un contra un de Coque en banda tras un aclarado. E sobre todo moi boa finalización coa punteira o pao largo, onde creo que Carlos pouco pudo facer. A verdade é o que comentábamos antes, no? A veteranía fronte á xuventude. Non sei se neste tipo de partidos a experiencia en un grau ou pesa máis a ilusión, no? Da xuventude, que ven pisando forte, porque é verdade que o fútbol sala galego goza de moi boa saúde. Sí, a ver, é un pouco de incertidumbre, porque falábamos antes dos partidos que tivemos oportunidade de seguir onte. En todos houbo moitísima igualdade, pero moitísima. Polo menos ata os intres finais. Final, cada un hai que ver como un pouco se reactivou tras ese parón. Neste caso, ambos plantéis teñen recursos suficientes para poder gañar o partido, pero non sabemos un pouco como se van a reaccionar ou como o plantexamento que se van a poder facer dende o banquillo cada un dos adestradores vai a ter máis ou menos efectividade. Perde o balón Estela en media pista. A verdade, Julio, que dis ti, non? Ao final teñen recursos suficientes, pero sí que chama atención as convocatorias de ambos os dous equipos. Unha convocatoria corta por parte de Estelai. Se había adiantado Moncho Vázquez na previa que algúns xogadores dos seus decidiron non xogar pola pandemia. Neste sentido, queremos agradecer á Secretaría Xeral para o Deporte, dado que foron todo facilidades para ir de man dos protocolos de prevención. Tanto os xogadores, o corpo técnico e árbitros pasaron os rigurosos controis, ao igual que dende a Federación Española de Fútbol tamén foron todo facilidades para que todos estivesen en orden no día de hoxe, para que se podese levar a cabo este partido. Bueno, vemos como a verdade Coque que ten un auténtico cañón na súa perna dereita, como casi volve a aproveitar un saque de esquina cunha volea centrada que escapouse por pouco. A verdade é que saíron moi decididos os parrulos. Están ya a complicar con unha presión o avance do Estelae. De feito, mirade a presión que fai Iago a Marti e corta o avance do equipo do Padrón. É un equipo moi intenso, Parrulo, un equipo moi intenso. Ademais, hoxe ten un fondo de armario importante, polo tanto considero que un das armas do plantexamento do partido vai a ser esa, vai a ser dotar de intensidade, vai a ser que Estelae teña que sufrir, que non teña o balón, que teña que pelexar por recuperalo. Creo que unha dos grandes handicaps vai a ser ese. É un equipo, o Parrulo filial, que non se lle nota esa xuventude nesa intensidade. Falta Marci. Vamos a ver si tamén a balón parado poden ser oportunidades, saben aproveitar estas oportunidades con xogadas de estrategia para, bueno, intentar polo menos igualar este partido xa nos inicios, senón... Sí, a ver, está claro que a estrategia neste deporte é moi importante, pero sigo insistindo no mesmo. O sea, Estelae ten, a parte diso, ten moitísimos máis recursos, que imos a ver como se vai desenvolvendo o encontro,
pero que ten moitísimos máis recursos para poñer en apuros a Parrulo. E volvo a incidir no mesmo, é un pouco incertidumbre ver como van a reaccionar os dous equipos, pero tendo os antecedentes de onte, a verdade é que todos os partidos estiveron, pero que moi igualados, moi igualados. Xusa vai sacar de banda. Xoga Marti volve, buscaba a Xusa no lateral, pero o balón que se escapou pola banda. Vemos como se empezan as primeiras rotacións en Parrulo. Moncho tamén xa ten preparado 2 xogadores. Efectivamente, Julio, eu creo que as rotacións van a ser importantes neste tipo de partidos, precisamente polo parón que habíamos comentado aos inicios da nosa conversa, pois a falta de adestramentos, este parón, pois o ritmo perdeuse, no, da liga regular. Eu creo que eso pode pasar factura. Sí, ademais este tipo de rotacións, por exemplo, vemos agora en Parrulo coa entrada de Chesky, que non simplemente vai a refrescar, senón que plantexa outro sistema ofensivo. Neste caso vai a ter a Chesky como referencia, vai a plantexar un traballo moito máis 3-1, e probablemente, pois bueno, para empezar a traballar diferentes alternativas e diferentes opcións. Sabemos aí como tamén Moncho estivo rápido, mete en pista a Pernas, xogador con moitísima experiencia e consumado defensor, que terá que vérselas con Chesky. A verdade é que o partido se lle puso de cara ao Parrulo, buscaba de novo aumentar esa diferencia a Chesky con un tiro, pero foise alta. Vemos que Parrulo non cesa no seu plantexamento, sobre todo defensivo, quere facer sudar a Estelai, que non este cómodo. De feito, fíxate na presión tan alta do Parrulo que evita constantemente o avance do Estelai de cara a portería defendida por Ángel. Sí, Parrulo ten claro, ademais Parrulo as súas señas de identidade, aínda que é un equipo que manexa moitísimas opcións, pero unha delas é que quere a pelota, pois sobre todo para elaborar, sobre todo para o equipo contrario, neste caso, para o partido de hoxe, pois teña que subir as súas liñas defensivas e seguramente que o partido se volva un poquinho máis físico, que eu creo que aí é onde Parrulo tamén pode sacar algunha ventaxa. Estamos no minuto 15-29, sigue a vantaxe no marcador para o Parrulo co gol de Coque. Julio, para ti cal é o xogador determinante en cada unha dos equipos? Por exemplo, no Parrulo, quen sería para ti o xogador determinante? A ver, pode haber xogadores determinantes ou accións determinantes. Eu iría por accións determinantes. Si é certo que, por exemplo, Estelai hoxe vai a depender moitísimo do 1 contra 1 que ten Marci, coa posible finalización de Xusa, e sobre todo que Diego Pernas pois que aporte a súa experiencia defensiva. Pero vou máis o sentido colectivo do mesmo, é dicir, Marci non vai a poder traballar ese 1 contra 1 se o seu equipo non está en balance, se non lle cubren as espaldas, se non hai diferentes accións ou movimentos tácticos que o propicien. Neste caso, Parrulo, pois, eu creo que é todavía un equipo con moitísimos máis recursos, porque sí que é certo que hai xogadores que teñen un perfil moito máis de 1 contra 1, pero antes xa o vimos, ten Coque, o autor do gol, e tamén o que voleou ese saque de esquina. Temos as opcións de Chesky, que non ten ese 1 contra 1 que poden ter algún dos compañeros, pero tamén para min é determinante. Polo tanto, creo que apelamos moito máis ao sentido colectivo e ao traballo táctico de cada un dos seus adestradores que definir pois individualmente a algún que outro xogador. Protestaba ahora Pernas pola acción, pola falta que lle cometeron. Sí, Marci está sendo determinante porque, bueno, está a provocar esas situacións que para intentar baixar a intensidade defensiva pois sería interesante que forzaran esa quinta falta para que Parrulo pois tivera que cesar un pouco nesa intensidade. E un dos recursos pois pode ser ese.
encher de faltas o casilleiro deste caso dos ferroláns. Un partido que está crecendo en intensidade, Julio. Ahora perden o balón os de Estelae, que volven a recuperar por medio de Pernas. Pernas busca ao compañeiro. Está ahora Martín conducindo o balón, volve a cambiar de xogo na banda de Pernas. Achéganse a portería de Ángel, pero primer cartón amarelo para Javi López. Sí, parece ser que por protestas ou de maneira airada algo lle debeu decir, el estimaba que debeu haber falta, como así lle sigue dicindo o árbitro, pois bueno, seguramente foi por falar algo que non lle gustou ao colexiado. A verdade é que neste tipo de partidos é normal, ¿no? Que os nervios estén a flor de piel e que ao final, bueno, pois unhas xogadas destas, pois protestas xa de inercia. A verdad que o miramos nestes primeiros 6 minutos, sobre todo os dous primeiros, por parte dos dous equipos, tanto os veteranos como querendo marcar territorio, pero que os rapaces xovenes en ningún momento se amilanaron, non? Eu creo que sobre todo para meterte no partido, estamos a falar de que te xogas boa parte da tempada 40 minutos, entón pois é importante cada segundo dos que non só disfrutes na pista, senón tamén os folgos que podan chegar dende o banquillo, ese sentimento colectivo que se fai moi importante. Saque para os parrulos. Vai a sacar de banda Costi, o árbitro que está falando co banquillo do Estelae. Vai a poñer en xogo o esférico o parrulo. Protestan, van a, creo que cartón amarelo para Xuxa. Efectivamente. A verdade é que teñen que ter cuidado con estas situacións que a veces son evitables, non, Julio? Que é verdade que as situacións, bueno, pois hai que estar máis templados cos nervios, pero que calquera acción desta pode deixar en desventaxa o teu equipo. Sí, bueno, creo que Moncho deste xeito está un pouco apacigando, tamén elevando a responsabilidade no banquiño, que Xuxa pois non force se vesa fora do encontro, porque como ben falábamos antes, pois bueno, a convocatoria de Estelae en número de xogadores creo que tampouco sería bon, nin se podría permitir pois algunha expulsión, pois sobre todo por lances que non son estrictamente do xogo. Ocasións agora cun tiro largo por parte dos parrulos do dorsal número 2 de Alex Naveira, pero que despexou Carlos a banda. De novo vai a ser Costi quen xogue o esférico dende a banda, pero é interceptado o balón polo Estelae. Si, vemos un dato tamén interesante, como Coque xa aparece, aínda que haxa moito banquillo, aparece xa de novo na rotación, xa fai un rato que está na pista de novo. E non sei se porque os cuartetos están un pouco determinados o modelo de xogo, ou sobre todo porque fixo méritos suficientes nesos 3 ou 4 primeiros minutos, non só polo gol, senón que converteuse no xogador referencia a nivel ofensivo do equipo ferrolano. A verdade é que, bueno, ahora unha contra do Estelae, pero son minutos boa parada de Ángel a tiro de Pernas, que tira a saque de esquina. Sí, eu creo que Estelae, ademais, hoxe ten que aproveitar moitísimo a estrategia. Xogan ese saque de esquina, unha acción de doble devolución para meter a zona templada do área onde se encontraba Pernas, repiten xogada. Sí. E a piques estivo de sorprender. Terceiro saque de esquina consecutivo, que de novo volve a sacar Javi López. Esperemos, non sei se será a mesma xogada, parece que sí, non, Julio? Non. Que parece ser que era pase directo a Pernas. Intentaban sorprender. Posición de pivot. Intentaban sorprender ahora a Carlos con un tiro longo. Javi López que cae preto da área e aproveita Ángel a sacar rápido ao seu compañeiro Alex Naveira. E chega o segundo gol do Parrulo, gol de Costi.
Bueno, pois chega ademais dunha acción que íbamos a comentar antes, dunha acción onde Estelae ten que sacar proveito, que foi un 2 contra 2 preto da portería Parrula, non aproveitou, na contra o que podía ser unha acción perigosa ou incluso haber tido opcións de empatar o partido, pois se marcha o equipo ferrolano con 2 goles de ventaxa no marcador. Unha ventaxa bastante considerable, aunque xa se sabe que neste deporte nada está escrito, aínda queda moito, pero sí que ben é certo que parece que o peso do partido o levan os de Ferrol, non? Bueno, ahora temos un dato curioso, casi coinciden 3 xogadores da selección galega sub-19, ahora está no campo Raúl, está Borja Corral, bueno, acaba de sair ao banquillo o autor do segundo gol, que Costi, que os 3 formaron parte da sub-19 galega, que tan boa fase previa fixo, clasificándose para a fase final disputada nas Rozas, onde quedou apeada en semifinais por Madrid, pero bueno, dunha maneira tamén con porteiro xogador ao final do encontro e facendo unha gran semifinal. Temos ahora neste momento en campo pois a esos 2 xogadores que tamén cabe decir que tamén xa han disputado partidos pois co primeiro equipo en Liga Nacional, non? Un pouco que falábamos o comezo do partido, pois do método de traballo, a filosofía que pode distinguir nestes momentos a un equipo ou a un club ou a outro. Siguen insistindo na portería de Carlos os ferroláns. Non sei, dame a sensación, Julio, non sei se estás de acordo, que o Estelae un pouco querer e non poder. Teño a sensación, non, nestes intres. Sí, probablemente Moncho e o plantel eran conscientes de que Parrulo probablemente quixera ser dominador do encontro, da pelota e un pouco do timing de xogo dende o segundo un. Eu creo que eles xa contaban con iso. O que probablemente non contaban era que a falla de 11-26 vayan 0-2 no marcador. É moi pronto, Laia, como decías, todavía hai moito que xogar, ao fin e ao cabo un gol te mete no encontro. E un pouco creo que Moncho está a ver esas situacións de igualdade son as que está intentando en principio en zona ofensiva, intentando xogalas de alguna maneira máis clara. Veíamos agora unha boa chegada do Estelae, a porta defendida por Ángel, pero que ao final non tivo recompensa. Xogar o esférico o Parrulo de novo, Marci corta. Falta. Non, saíra de banda. Estaba o colexiado moi enriba da xogada. Non temos VAR, non? Aquí non temos. Ainda non chegou. Pepe xoga para Pernas atrás ao esférico. Bueno, vamos a ver agora. De novo os Parrulos sempre atentos, interceptando esos esféricos de perigo para defender a súa portería. Moi ben Pernas indo chan e cortando esa ocasión. De todos xeitos, mira como se empeza a notar, tamén é certo que cun 2-0 o mellor non sai esa contra como deberías, pero incluso houve algún xogador de Parrulo por fondo físico que xa non acompañou a xogada. É o que estábamos a falar, creo que Estelae esa acción de 2 contra 1 ofensiva que dispuso agora Marci, pois son as que ten que aproveitar e de algún xeito as que lle poden dar a chegarse ao marcador. Boa parada, boa intensidade de Carlos. A verdade é que ten traballo Carlos esta tarde. Intenta sacar rápido Carlos, o fai para Marci. Marci que busca a Iago Couto sigue pola banda. Sí, hai falta de Raúl. Bon contra un de Couto. Sigue o xogo do Estelae por medio de Marci. Marci que busca a Pepe, intentaba desayar outra vez o tiro para Marci, pero tiveron que atrasalo o esférico. Boa acción individual de Marci, onde intentou o 1 contra 1, non foi quen de superar a Borja Corral, decidiu mediante baixo as pernas introducir un balón ao pivote e ir a pegar. Bo recurso de Marci. A verdade, Julio, que a terceira
A categoría de tercera nacional é moi bonita de ver, con gran nivel tanto no banquillo como nos plantéis, e este partido un exemplo delo, non? Cuidado. Gol, non dan. Non sei se reclaman que pegou no ferro de atrás. Sí, non sei, vamos a ver que Ainda así, que acontece. eu creo que teñen que acumular algunha falta, pero creo que o banquillo está a reclamar que ese balón non sei se pegou no ferro de atrás. De feito, o banquillo levántase todo para reclamar. Pero como decías ti antes, non hai VAR, non? Sí, vamos a ver en que queda todo isto. Bueno, hai tempo muerto. Solicitado por... Me parece que acumulou unha falta. Me parece que todo quedou niso. Perdón, Olaya, volvo a incidir un pouco. Volvo a incidir en ese tipo de situacións que ahora volve a xenerar. Eu creo que esas ocasións tamén é certo que Estelai, sobre todo de cara a gol, creo que ten a baixa moi importante de Alex Casal, que o viña facendo ademais un xogador tamén de contrastada experiencia, que viña metendo gol. É o máximo goleador do equipo. E seguramente o vai a botar moito de menos. Eso lle sumamos que esas dúas ou tres accións que verdadeiramente han tido opción de convertirlas en un gol non están acertados, pois ao final sí que te fai un pouco estar traballando para recortar esa diferencia que neste momento hai no marcador, e a medida que pasa o tempo se che fai todo un pouco máis cuesta arriba. Pero decíamos antes, o partido, se descontamos os goles, volve a estar nunha fase nestos momentos moi igualada. E agora incluso dende o banquillo Moncho seguramente debeu ver algunha circunstancia que vai intentar poñer en xogo. De feito, hai que lembrar, Julio, que na Liga o enfrontamento na primeira volta, porque na segunda non pudo ser, o partido foi moi disputado. De feito, venceron na Malata o Parrulo, perdón, por 6-5, é dicir, pola mínima. É dicir, que Moncho Vázquez, o equipo de Moncho Vázquez, sabía perfectamente a que tipo de equipo se enfrontaba. Sí, ademais, bueno, tío, falabas antes, me preguntabas un pouco polo nivel da terceira deste ano. Bueno, xa non é referirnos a unha categoría en concreto. Eu creo que o fútbol sala en Galicia neste momento goza de moi boa saúde. Falas do coñecemento que pode ter Moncho Vázquez do filial do Parrulo, pero bueno, creo que é un coñecemento xa non só porque sea o filial do Parrulo ou teña o seu primeiro equipo en Liga Nacional, senón que hai moitísimo xa coñecemento en cada unha das escuadras que militan nesta categoría, e todos podemos comprobar este ano que foi unha categoría non só de moito nivel na pista, cos xogadores incluso nos banquillos e nas propias estructuras dos clubs, sempre baixo paraugas dunha boa organización por parte da Real Federación Galega de Fútbol, por suposto. Restan 8 minutos longos para o final desta primeira parte, na que vence o Parrulo por 0-2, gol de Coque e gol de Costi. É verdade que se lle puso costa arriba o partido a priori ao Estelai, pero aínda queda moito. Estelai non baixa os brazos, sigue luchando, sigue pelexando por esa plaza, a derradeira plaza na segunda B. Xoga Marci nestes momentos, pero casi perde o balón, interpretalle o Parrulo e o seu avance. Sí, nada, banda ofensiva, altura de 10 metros. Vemos a polivalencia que ten Raúl López, xogador que xa fixo os seus pinitos en Primeira División, como decíamos antes, tamén integrante desa selección galega. Un xogador con moitísimos recursos, o sea, agora vemos que ademais de ter un bo 1 contra 1, onde nos recorda moitísimo seguramente un espello onde el se mira habitualmente, que é Adri, pero que onde tamén pode dar alternativa, como estaba a facer agora, nesa posición un pouco máis preto do porteiro visitante de pívot, porque é capaz de xogar tamén moi ben de espaldas. Siguen esas rotacións de ambos os dous equipos e sigue, o xogo do Parrulo, que se acerca perigosamente á portería de Carlos por medio do xogador Borja, e que Carlos despexa para Van. Sí, nada, moi ben. Carlos ha tido dúas intervencións en dos mans a mans que ha salvado a seu equipo probablemente de haber encaixado algún gol máis.
salvo bueno, se nos fixamos, salvo o segundo gol, sí que Parrulo ademais está xerando moitísimo peligro con situacións de un contra un en banda, que está deixándose sobre todo cando ven que a cobertura está moi lonxe, non chega para intentar ser desa axuda defensiva. O intentaba antes a última acción do Parrulo por medio dun forte tiro longo de Alex Nadeira, pero sen resultado positivo. Ahora o balón é para o Estelae. Optaron ahora por saque largo para intentar a volea. Xoga Carlos, Xuxa conduce o balón, zoa perigosa. Sigue o seu avance xogando con Macías e intercepta de novo o Parrulo o avance do Estelae por medio de Alex. Sí, xusto sobre o tempo morto, a verdade é que Estelae se estaba topando moi a gusto na pista. Eu creo que o único que lle faltou pois foi ese gol para recortar e meterse un poquinho máis no partido, pero parece un pouco ahora, sobre todo nesta nova rotación de Parrulo, que volve a poner un nivel de intensidade moi alto, e a Estelae lle volve a costar outra vez ter a posesión do balón e incluso elaborar con certo rigor. Xogan co porteiro, fíxate onde está o porteiro do Parrulo. Sí, simplemente para baixar esa defensa, para sortear esa primeira liña que Estelae deixou nesta situación defensiva un pouco máis alta do que está a facer. É un pouco coa estrategia de porteiro xogador, simplemente para superar esa situación defensiva, pero sen ánimo de querer finalizar. Cando mostras así que non se conforma con este resultado, Julio, o Parrulo quere aumentar a ventaxe no marcador, no luminoso. Sí, non, de feito eu creo que sería un erro agora cambiar o plantexamento, é dicir, o banquillo de Parrulo, o seu corpo técnico de momento tense que sentir agradecido porque van 0-2, están a facer ben as cousas, non vexo moito sentido cambiar o guión establecido. Vai xogar o Parrulo, que intentaba de tacón sorprender Coque a Carlos. Moi bo recorte de Naveira, sacándose o defensor de medio, o que pasa que, bueno, xogador con perfil zurdo, e a súa lateralidade non estivo de todo propicia para convertir o terceiro gol. Conduce ahora o balón Estelae de novo con unha presión alta por parte dos Parrulos e efectivamente rouban o esférico e o tiro de... Sí, o que noto sí que Parrulo nesa presión alta ademais está arriscando moitísimo co posto de primeira liña, porque prácticamente está quedándose en zona, está asumindo uns riscos que iso nos dá a sensación de que verdadeiramente sí que non han cambiado o guión. Eles queren ir a polo partido, queren seguir martilleando a portería de Carlos e intentando incrementar esa diferencia. Eso un pouco que ten que aproveitar Estelae, cuidado ahora, ese tipo de situacións que lle poden dar en elaboración algunha superioridade en ataque. Se ha ido ahora de Carlos para cortar ese balón. A verdade é que parece que están buscando o desgaste físico do Estelae, o que falábamos antes. Sí. Ten moitos menos rotacións, moitos menos cambios, entón entendo que buscarán tamén un pouco ese desgaste físico. A verdade é que está crecendo por minutos en intensidade este partido, un partido que está sendo moi emocionante, que de feito está de cara aos Parrulos, pero bueno, queda moito aínda por decir, queda moito por finalizar e definir, así que vamos a ver que nos deparan estos últimos 5 minutos do primeiro tempo. Sí, probablemente bueno, ahora nada, por repliegue de Costi o balón que lle permite, pois bueno, impedir unha situación de 4 contra 3 conducida por Marci. Xoga o Estelae. Te comentaba, Olaya, que bueno, sí que é certo que o desgaste físico, pero Parrulo xa non é o dos primeiros 5 minutos, a pesar das rotacións. Incluso te decía que somos uns privilexiados de estar aquí diante, sabemos na faciana de algún xogador que, bueno, que xa leva algún kilómetro en riba. Estelae entendo que, bueno, que ese estado físico do que falamos
buscalo un pouco máis na segunda metade do segundo acto que un pouco agora, que se supón que xente, ademais cunha dilatada trayectoria deportiva, xente entrenada, e bueno, que nesta mini pretempada tamén haberán un pouco recargado e posto as pilas para que hoxe lles viñan riba. Bueno, na previa ambos adestradores falaban da súa pequena pretempada. Moncho, bueno, decía que pouco foi o tempo, ¿no?, que tiveron para preparar este partido, e que sobre todo eso non contaba con todos os xogadores debido á situación pandémica que estamos a sufrir. Pero bueno, non creo que sexa excusa para nada, ¿no? Non estou intentando excusar, pero a verdade é que bueno, a falta de xogo, o cortar o ritmo dunha liga regular sempre se nota. Non, todo o contrario, Laia, falábamos ao principio, cada un ten a súa metodoloxía de traballo e as dúas son de éxito, o sea, porque senón hoxe non estaríamos comentando o encontro entre ambas escuadras. Polo tanto non pode ter Moncho pois seguramente o número de efectivos que ten Parrulo, con unha estrutura moito máis ampla, cun equipo en categoría nacional juvenil, que por certo este ano foi campeón, e viuse impedido de xogar esa fase final polo COVID-19, pero bueno, un campeón con absoluto xustiza, cun rigor tremendo, e o que falábamos, Moncho é consciente de que el non pode ter, pois bueno, a filosofía que ten Parrulo, o proceso de escola que ten en categorías inferiores, e Estelá pois xoga outra cousa e que lle está dando éxito, pois por eso se están aquí. Que volvemos a recordar que era cando parou un líder sólido da categoría. Sí, de feito eran 9 puntos os que distaban entre un e outro equipo. O Estelai de primeiro e, se non recordo mal, se non lembro mal, o Parrulo da cuarta posición. O boa oportunidade, bo tiro lonxano do número 6 de Iago Macía do Estelai, pero que atrapa sin ningún problema Ángel. Bueno, ahora acabamos de ver un pouco en ambos equipos esa fatiga. Vemos que co Estelai xa non replegou, vemos tamén como Parrulo non lle facilitou a labor o saque en largo para o seu porteiro, e ao final pois eso é esa consecuencia un pouco da fatiga muscular e da fatiga xeral que se está a producir polo propio partido en sí. O corte de balón de Marci, fatiga que ademais, bueno, aquí no polideportivo tampouco axuda, Julio. Non, bueno, creo que polo que podemos ver onte foi todavía moitísimo peor, tanto en Lugo como un pouco no complexo del Viña. A verdade é que hoxe aquí notase bochorno, pero bueno, o día estivo así un pouco non con ese sol abafante destos últimos días, pero sí, ao fin ao cabo este deporte xogarse en recintos cerrados é un hándicap. De novo intentaba o Estelai, pero aí estaba o dorsal número 4, Borja do Parrulo, para interceptar ese esférico. Bueno, vemos como Parrulo xa non ten tan claridade na súa elaboración. É o primeiro balón que regala ao Estelai. Tamén ten mérito pois esa presión, esa subida de liñas defensivas. Vamos a ver nestes 3 minutos e 20 que nos quedan, a ver un pouco que sucede, porque sería bo para os locais que recortar. Vamos a ver agora. Esquina, a verdade. Esquina. Saque de esquina para o Estelai. Chesky non quería. Prepárase Pernas. E vamos a ver se teñen esa oportunidade a balón parado. Vamos a ver que nos depara o Estelai. Non hubo falta de entendimento, non? Entre Pernas, entre Javi López. Perden o balón. Perden o balón, que saca ahora Ángel dende a portería. Cuidado ahora, un 3-2. Ben dividido Marci sobre o seu lado forte, que provocou esa recuperación. Bueno, Susa pon de manifiesto a súa categoría individual con ese sexto.
Perden outra vez de novo o balón, de novo recuperan por medio de Pernas que xoga con Marci con Xuxa tiro floxo que atrapa Ángel sen ningún problema. Vemos como algún xogador da pista se empeza tamén a solicitar cambios de mutu propios, é un síntoma de referencia do que está a pasar. Atención ahora, peligro. Moi ben, Xuxa que cae, Xuxa que queda tendido no chan e queixase por esta acción e Pernas que reclama cartón amarelo. Sí, eu creo que tanto Pernas como Marcio que están a reclamar que era unha situación ofensiva dun 2 contra 1 moi claro. E que ao final foi cartón amarelo para Costi. Sí, é curioso, os adestradores son accións do xogo que nos enfadan moitísimo, porque unha acción de superioridade ofensiva túa acabas de convertir nunha inferioridade, nun contraataque do equipo rival tras unha perda, non? A falla de 2 minutos, creo que Parrulo sí que nese sentido pode ter un pouco máis de cuidado, polo menos se decide por esas transicións, que ademais era unha superioridade moi clara, intentar finalizalas. Un pouco seguramente o que tamén agora lle están a decir dende o banquillo. Seguía protestando Pernas por esa acción, non sei se es que querría outro tipo de cartón. E solicitan 5 faltas para o Parrulo. Sí, o falábamos antes. Quizá chega tarde un pouco para esa... minutos que restan para o final do partido. Pero bueno, aí poden tamén ter a estrategia de provocar a sexta. Sí, polas dúas partes. É dicir, nos o demandábamos un pouco para que Parrulo baixara esa intensidade e sobre todo agora, claro, entra en bonus para accións como que está intentando Marci, para intentar sacar algunha falta. E vamos a ver como reacciona tamén os Parrulos por esta situación, ¿no? de 5 faltas. Me imagino que baixarán un pouco máis a intensidade. Queixase o xogador de Parrulo. Chesky, me parece. Sí. A nun balón dividido entre Pernas e... Nada, moi ben Pernas, deportivamente, ademais. De novo para ese xogo que vamos retomar. Na banda, ao final decretou banda, porque como moito ademais sería xogo perigoso, é dicir, non daría dereito a 10 metros. E nova ocasión para o Estelae, que ao final nos rentabiliza. Volve outra vez outro 3 para 2 e se volve a equivocar. Estas son as boas oportunidades para cortar distancias, pero que tampouco aproveitan, Julio. Segue o xogo e agora Parrulo volve a interceptar Marci nesta ocasión para o Estelae, que buscan ese acortamento de distancias no luminoso. Protesta ahora o banquillo do Parrulo e tempo morto solicitado por os ferroláns. Tempo morto moi intelixente, creo que Parrulo se estaba a empregar con unha intensidade que podía aumentar o risco de forzar esa sexta falta, e sobre todo porque creo que un pouco o que falábamos antes, creo que ahora ten que imprimir un pouco de tranquilidade, porque esas transicións, leva 2 transicións que no seu primeiro pase se equivoca ou nesa conducción, e o que está provocando é darlle unha superioridade ao equipo contrario. E verdadeiramente entendo que agora o interesante é marchar con esta renda aos vestiarios e plantexar pois os seguintes 20 minutos todo libres de faltas, e cun descanso de 10 minutos que lleva a vir tan ben os xóvenes como os veteranos, seguro. Efectivamente, a verdade é que dame a sensación que nestes últimos minuto 10 que queda para finalizar a primeira parte, o Estelae o vai a dar todo para cortar distancias. A verdade, Julio, que estamos a vivir un encontro moi intenso, un encontro moi emocionante, que é a esencia deste deporte, non?
Sí, incluso, a ver, nos que non somos xente de fútbol sala, non estamos a falar de favoritismos, pero eu coido que bueno, que o resultado mellor Estelae sí que debería levar ao menos un gol e que todavía o faría máis disputado, máis emocionante, máis intenso o encontro. Pero bueno, vamos a esperar, 1 minuto 10 é moitísimo tempo, vamos a ver que acontece. Raúl é o encargado de por en movimento balón o esférico que o fai a Ángel, que estaba esperando na banda. Sigue Raúl, que busca o seu compañeiro, a Miguel Caeiro, e ao final o balón sí, que se escapa. Bueno, tamén temos que contar que este tipo de xogada que se fai en banda, recordemos os dous porteiros, bueno, que neste caso non van a estar para a tempada que ven do primeiro equipo, pero que ambos eran xogadores moi bons cos pés, tanto Illi como Chemi no primeiro equipo, porque parece que moitas veces é un reflexo, no, que sucede no filial do que pasa tamén no primeiro equipo. Efectivamente, que bonita xogada combinada do equipo do Parrulo, que se acerca perigosamente á portería de Carlos con tiro de Borja, e ao final para Carlos. Boa man, outra vez Carlos. A verdade é que está firmando un bo partido Carlos, a pesar de esos dous tantos os que, bueno, 30 segundos. Parece que Cuidado o partido vai quedar así con este resultado, e quizás esa... Hai o test, Olalla. Sí. Hai o test. Efectivamente, o que falábamos seguramente antes. O tempo morto era para evitar isto. E cartón amarelo para Borja. Fíxate, Julio, dous cartóns amarelos para o Parrulo e 2 para o Estelae. Hai cambio de porteiro. Efectivamente, nos Parrulos. Bueno, pois Couto ten opción do que nos estábamos intentando adiantar dese gol, ollo, que a mí me parecería un susto premio para o visto nestos primeiros 20 minutos. Vamos a ver, disponse a tirar a pena máxima Iago Couto, eso parece ser. E vamos a ver si acorta distancias. Se o gallego tira, vaiselle fora. Vaya ocasión que acaba de perder o Estelae. Parece que pegou na cara lateral do Pau, me pareceu escoitar un pouco ese balón no Pau. O sea, esperemos que non lle pase factura escapouse por pouco este erro de Iago, pero bueno, queda aínda 13 segundos para intentar algo, aínda que agora ten o balón o Parrulo de Ferrol. Despiste defensivo, 10 segundos. Xoga Carlos. Van a intentar un balón longo. Efectivamente. Pero que interceptan. Van a ter unha acción a balón parado. Poquiño máis de 4 segundos e 7 décimas que lle vai a dar para unha última acción. Vamos a ver que pasa dende o saque de esquina. Se agora donde poden acortar as distancias os de Padrón. O intenta Xuxa, que de novo o balón vaise para o saque de esquina. 3 segundos para rematar este primeiro tempo. Intercepta a xogada o Parrulo. Final desta primeira parte. Vámonos ao descanso. 0-2 no marcador, con goles de Coque e Costri.
Estamos de volta no Polideportivo Grupo Escolar de Padrón a 20 minutos como mínimo, se non se chega a prórroga ou a quenda de penaltis, no que se decidirá o derradeiro equipo galego na segunda B. Julio, valoración deste primeiro tempo no que o Parrulo vence por 0-2, goles de Coque e de Costi, que hai que lembrar tamén a falla do tiro de 10 metros por parte do Estelae. Sí, bueno, primeiro un dato anecdótico, que Estelae leva xa na cancha máis dun minuto. Calquera o diría, probablemente cando falábamos dese fondo de armario ou desa xuventude, e non sei se un pouco por la motivación extra ou polas gañas que teñen agora nestes segundos 20 minutos de intentar, non diría facer mellor as cousas, porque é verdade que Estelae está totalmente dentro do partido, e como decíamos en determinadas fases, incluso ese 10 metros que non foron quen de convertir, yo hubiera dado seguramente, pois bueno, algo máis de iniciativa nesta segunda parte. Volvo a incidir no mesmo, están moi dentro do partido, sobre todo polo perfil de xogadores que teñen. É certo que os últimos minutos con esos bonus e incluso con algo que se me preguntas ao principio te diría que non, que foi que se atopara moito máis cómodo Estelae nas transicións que Parrulo, pois a verdade é que os últimos minutos mirei moito mellor a Estelae. Que pasa? Que agora empezan de cero outra vez, sobre todo a nivel intensidade, agora o descanso recarga os dous equipos, volvemos o casilleiro de faltas a cero, polo tanto volve a ser claro favorito e volve a estar, sobre todo porque domina no luminoso con 2 goles de ventaxa, pois Parrulo. Pois vamos a ver que nos deparaste este segundo tempo, Julio. Veíamos antes a Moncho Vázquez dando as últimas instruccións ao seu equipo. Agora era Juan Manuel Prados que o facía para o seu, que empeza a rodar o balón e a ver que nos depara, como decía, este segundo tempo. Sí, a verdade é que a primeira tivo moito de fútbol sala, é dicir, tivo emoción, tivo bons goles, tivo transicións, tivo intensidade, tivo incluso lanzamento de 10 metros que cada vez, sobre todo na terceira, se fai moito máis difícil porque habitualmente as defensas son moi pechadas, son moi en 20 metros e polo tanto non se soen producir moitas situacións de risco ou de defensas altas ou intensas. Polo tanto, ademais de estar presenciando pois bueno, xogadores en ambos equipos, primeiro con trayectorias importantes e logo sobre todo pois parte do futuro do fútbol sala galego. Preparados os xogadores do Parrulo no centro da pista para creo que rodar. Hai problemas no luminoso. Sí, non sei se van a ir de 10 en 10 ahora os segundos. Non sei. Vamos a ver se ranxan ese pequeno problema e podemos empezar este segundo tempo no grupo escolar. Algún anécdota tamén teria que pasar, non? É tamén fundamental no fútbol sala. Algún acaba de afogar porque acaban de poñer 30 minutos e 50 segundos e, bueno, me parece que algún acaba de darlle volta o corazón. Agora sí, comeza outra vez a rodar o balón aquí no Polideportivo de Padrón. Empeza o Parrulo atacando con un bo tiro certero dende a lonxanía que remata en segundas o número do Parrulo Coque, pero que para a sorte dos de Padrón non tivo recompensa. Curioso, pagou Parrulo coa mesma moneda de Estelae, que foi quen sacou de centro no inicio do encontro. É unha acción moi similar, un aclarado para un contra un. O que pasa que Parrulo houve un rexeite por parte de Carlos que ben pudo aproveitar para convertir no terceiro. Efectivamente, a verdade é que, como se pode ver nestes primeiros intres, parece ser que nin o Parrulo daba o resultado, moito menos o Estelae, que loitará hasta os últimos segundos para darlle a volta e intentar polo menos chegar a prórroga. Sí, a verdade é que, bueno, é un pouco calco do que sucedeu nos primeiros minutos do primeiro acto. Vemos un Parrulo moi enchufado, moi intenso, moi concentrado. Eu creo que Estelae o ten claro, vamos, o sea, intentar convertir o antes posible ese primeiro gol. Cuidado ahora.
Nada, ao final faise o Parrulo co Bueno, unha situación de 3 contra 3. E ao final interceptado o balón e saque de banda para o Estelae. Por certo, Laia, que temos que agradecer a realización maravillosa que estamos tendo hoxe, que nunha das accións non polémicas, porque non existiu tal, pero estivemos vendo agora no descanso que esa acción que algúns xogadores reclamaban como que había pegado no ferro de atrás da portería do Parrulo, claramente foi pau. Agradecer a realización. Gol outra vez do Parrulo que amplía a ventaxa. Gol do dorsal número 11, gol de Miguel Caeiro, bueno, 0-3. Pois outra zapatilla das que xa andiveron polas pistas de primeira división. Miguel Caeiro, outro xogador que xa debutou no primeiro equipo e que acaba de quitar as telarañas da portería defendida por Carlos. Ollo que Moncho, pois bueno, xa se xoga a baza do porteiro xogador, vemos como Pernas se pon a elástica amarela. Es que ten que arriscar, a verdade é que tanto aos inicios do segundo tempo seguro vai facer moito dano. A alternativa creo que é unha boa decisión, non sei se a ves precipitada ou non, pero creo que é unha das mellores opcións se queren arañar algo deste segundo tempo. O que teño claro que se Moncho opta por esta circunstancia porque verdadeiramente o ten traballado, era consciente de que isto podía suceder. Ángel intenta sacar rápido dentro da portería, pero é Pepe que intercepta o xogo. Van a intentar colocar outra vez o xogo de 5, pero Marci non chega ao esférico enviado por Xuxa. Bueno, o único, volvo a repetir, moitísimo tempo. Vamos a ver con que periodicidade Moncho decide seguir arriscando co 5 para 4, ver se o vai facer con Pernas. Recordamos que Pernas, se non me equivoco, ten unha tarxeta tamén, non, Olaya? Pernas, pues te digo, non ten Xuxa, Javi López polo Estelae. Vale, porque podía ser un dato tamén importante. Presiona ahora o Estelae para intentar evitar o avance do equipo do Parrul, pero os Parrulos 3 para 2 que siguen buscando aumentar o marcador por medio dun tiro de Alex Naveira. Saque rápido de esquina que intercepta, que Carlos Copé o manda a saque de banda. De novo vai a ser... Parece que Moncho sí que quere seguir optando por Pernas como portero xogador, porque non se quita a elástica amarela, está en zona de cambios, por lo tanto entendo que quere dar continuidade a esa situación táctica. Minutos de insistencia dos Parrulos na portería de Carlos Cabo, que xoga no saque un tiro longo ao que non chega Pepe. De novo o balón para os de Ferrol. E falta do Estelae. Falta ao número 2, Alex Naveira. Xogan a falta, van a xogar a falta. Buscan oco, pero Pepe, atento, intercepta ese balón. Aí entendo, ahora vamos a ver o comportamento tamén de Parrulo, como decide, cuidado, moi ben Xuxa. Como portero xogador na pista. E volven a montar o ataque. Marci reclama paciencia, se reclamaba paciencia anteriormente, aí temos... Es que se nota un pouco de nerviosismo no cuadro de Padronés. O importante para a confianza de Estelae é que vayan finalizando, que vayan xerando opcións, que teñan unha circulación boa e poñer en aprietos a Parrulo. Un dos obxectivos ten que ser ese, xa cambiar un pouco a dinámica, o ritmo de partido. Da igual que sexa a través do 5 para 4, hai que poñer en dificultades o equipo que neste momento vai marcando o dominio. Tanto ahora sí que pode haber golazo. Gol de Xuxa, que acorta distancias. Pois aí miramos o acertado da decisión de Moncho, que acaba de conseguir mediante 5 contra 4, que non foi capaz nin mediante un lanzamento de 10 metros. Isto vai a dar folgos e a espolear o Estelae. E o máis importante, xerar dúbidas no equipo Parrulo, que de momento fisuras moi poucas.
efectivamente de momento está sendo efectivo o xogo de 5 polo que optou Moncho, o adestrador do Estelae. De feito sigue insistindo nese xogo de 5, de novo Pernas ingresa na pista. Teño que recoñecer, Julio, que a mí encanta este xogo, o xogo de 5, que bueno, a ver se dá os seus frutos, que sigue coa boa estela o Estelae, nunca mellor dito, para seguir acortando distancias e por esa emoción final a este playoff express. Bueno, non sabemos se nos gusta máis ou menos, o que está claro que é unha circunstancia que permite o regulamento. A mí encántame. Os adestradores podo decir que non tanto. Sigue insistindo Estelae. A verdade que está tendo unha boa circulación, tanto Marci, Pernas e Susa dominan moi ben esta situación no xogo e polo menos han cambiado un pouco a dinámica do encontro. Fíxate que Pepe miraba o marcador, miraba o tempo, a piques apenas pasaron 4 minutos. Sí, a dúbida vai a ser un pouco tamén, claro, o estado físico o aguante de Estelae ante esta situación se quere manter. Entendo que en un momento determinado Moncho terá que un pouco de deixalo aparte, aínda que sea un par de minutos, ou incluso cambiar o porteiro xogador. Sigue o xogo na figura do de outro Estelae. xogador en vez de Pernas. Volven a intentar a mesma xogada, como foi o gol de Susa, pero neste momento esa liña de pase estaba ben dividida. Bueno, este gol do Estelae parece que lle dou oxígeno ao equipo, non? Entendo que bueno, as esperanzas cando é tan efectivo, non, o xogo de 5, que sabes que non sempre o é, ao final inxecta ese optimismo. Non, ahora non chega. Mesma xogada de antes, onde si Susa recibiu ese balón que deixara pasar Marci, pero agora non foi. Este é o que falaba eu, este sobreesforzo de tentar recuperar o balón o antes posible. Xoga agora o Parrulo. Entendo que ademais Estelae, pois bueno, ten uns especialistas, en este caso entendo que quere facelo con Susa, con Marci, están doblegando o esforzo. Ahora é o Estelae quen xoga de novo esférico, pois saca Susa pola banda Pepe tira Pernas, que está de novo coa elástica amarela na pista, e vamos a ver que acontece ahora. Sí, aí volven a facer outra vez. Nun principio parte cun lado forte con Pernas aquí no perfil zurdo. Pernas quen ten agora o esférico, ahora es Pepe para Susa, que volve a insistir sobre Pepe, buscando ese avance, non, de cara a portería defendida por Ángel. E Pepe intentaba buscar a Marti, tira longo Ángel, pero vaise moi desviado, así que volverá por en xogo o esférico o Estelae. Parrulo agora sí que cambia o sistema defensivo. Agora sí que decide ir a apretar a saída do Estelae. Entendo para intentar impedir que fagan ese cambio. Vamos a ver. De novo, Pernas. Cuidado, bueno, aí, Borja. Ten que ter cuidado neses cambios. Unha vez que asegura a posesión, pero agora con este quinteto Parrulo non lle vai a dar esa distancia de poder progresar ata 20 metros, o estamos vendo. Agora vemos como xa non cambia Pernas, exerce tal cual de porteiro. Colócanse os xogadores do Estelae. Vai a xogar Iago Couto dende a banda. O fai para Marci. Volven a baixar a defensa. Pide calma Pernas. Marci que busca Susa na banda. Este o fai con Pepe. De novo Susa co esférico nos pés, que xoga para Marci. Marci detrás o esférico para Pepe, que busca o cambio de xogo na outra banda.
Cuidado. Igual tiña que tirar Susa, arriscarse. Tiña opción Julio. de finalización, cuidado. Tiña Susa opción de finalización, pero a verdade é que non era mala idea. Xogar con Marci probablemente para unha doble devolución, seguramente que Susa empurrara sen oposición do cancerbeiro Ferrolán. Saque de banda para o Parrulo. Chego insistindo no desgaste de certos xogadores de Estelae. Susa agora sí que está refrescando. De feito, entra na pista Alberto. Sigue o xogo de 5 por parte do equipo de Moncho Vázquez. Segundo pau. Wow. Era un bo balón Sí. de Couto. Segundo pau. E saque de... A verdade que Pernas Esquina. está facendo ben, porque está xogando aí nesa entreliña, ou ben está provocando esa apertura para meter os balóns dentro, ou incluso co pasador que salte liñas de liñas defensivas. Entón está xerando esa problemática. De novo é o Estelae quen xoga o esférico. Pepe con Marci. Marci buscaba, parecía a Pernas que estaba no segundo pau, pero interceptado o Sí, esférico. outra das variantes que teñen, sae da posición de pivot para ir ao segundo pau, para que Couto apareza aquí nesta primeira liña de elaboración. Pois xa restan 12 minutos para a finalización deste encontro. Sigue o luminoso o resultado a favor dos Parrulos, do Parrulo de Ferrol B, por 1-3. E o Estelae que sigue buscando acortar distancias co xogo de 5 e gol do Estelae, que se pon a tan só un gol de o Parrulo. Gol do número 8 Alberto. Bueno, conoce o dedillo Marci ese Pide movimento. Perdona Julio, tempo morto solicitado polo adestrador do Ferrolán. Sí, un tempo morto que seguramente non o quería pedir, pero probablemente ese segundo gol na mesma situación lle obriga a asustar, porque ademais decía aquel home, non, como te acordas de Groucho Marx. Pois aquí un pouco adaptado o fútbol sala, seguramente eles tiñan un xeito de defender, e agora estaré dicindo que como ese funcionaron temos outro. Temos outro, efectivamente. Este tempo morto seguramente ven un pouco por iso. Un pouco que demandábamos na primeira parte, creo que se fai xustiza. Sí, a verdade que de sí. que as diferenzas xa se han recurtado, de que Estelea xa se ha metido no partido, e vamos a ver se, sobre todo Moncho, se segue apostando polo mesmo, porque falta moitísimo tempo, é unha exigencia. Bueno, de feito, mira, estou vendo que Pernas xa se puso peto. Efectivamente, a verdade é que si na primeira parte foi un bo partido, un partido intenso, un partido emocionante, nesta segunda creo que non lle falta ningún ingrediente a este tipo de partidos, Julio. É dicir, o temos todo. Non nos falta nada, absolutamente. De feito, vai a sacar do centro o Parrulo, que empeza de novo a rodar o balón. Logo dese tempo morto solicitado polo seu adestrador, xogan os de Ferrol. Presiona o equipo de Moncho Vázquez e solicita, mira, a tarxeta para o Estelae. Hai faltas. Efectivamente. Se desculpa ademais Couto moi deportivamente, a verdade que hai que felicitar a ambos plantéis banquillos. O encontro discurre por uns cauces de deportividade extremo, a verdade. Iso a verdade que é necesario. Sobre sempre. todo polo mérito tamén dos colexiados que están a pasar inadvertidos, que eu coido que boa señal tamén. Xoga Coque, o balón que estaba agora sí. Parece que vai ver cartón amarelo.
o número 3 do Parrulo, Iago Terneiro. E volve a insistir Moncho novamente con pernas. De novo xogo de 5, ese que me gusta tanto a min. Que non se confundan que non é auxiliar de árbitro. Pois sí, a verdade é que ten razón. No color amarelo que porta pernas. Seguen insistindo ademais nesas tres xogadas con diferentes variantes que que a todo agora lle está dando moi bo resultado, e onde decía que Marci a verdad que sobre todo o que orixinou este segundo gol o fai moi ben esa circulación hacia o medio. Buscaba Carlos o seu compañeiro Alberto con un saque longo dentro da portería. Saque de esquina, me parece. Pues sí, que se vai a saque de esquina. Sí. E de novo pernas ingresa na pista para xogar precisamente ese saque de esquina. Bueno. Fíxate, un saque que interceptou o número o dos saldos do Parrulo, Alex Naveira, pero de novo o Estelae co balón nos pés. Xoga Pepe para Alberto de novo para Pepe, que busca na banda a Couto, e nada. Bueno, a verdad que falábamos ao principio do partido, non contábamos probablemente falla de 19 minutos pose tan determinante a situación de 5-4, a situación de porteiro xogador, pero que deixamos claro nun primeiro momento que ambos equipos tiñan recursos suficientes para competir neste partido e facelos 40 minutos, que se cadra pois a prórroga repartida en dous tempos, pero para facer o partido moi igualado. Estelae así o demostrou, un equipo que ca súa veteranía domina moitísimas situacións de xogo e se fixo valer pois no 5-4. Efectivamente, casi vamos chegar a Ecuador deste segundo tempo, un partido que sigue vivo, que sigue moi emocionante, con un 2-3 no luminoso, e sigue insistindo Estelae sobre a portería de Ángel co xogo de 5, buscando ese empate. A verdade é que Pernas está xerando moitísima dificultade a defensa, esa situación está primeiro aquí traballando sobre este lado forte, agora como veis ese desplazamento ao medio está xerando moitísimas dificultades. Non tiña apenas ángulo Iago Couto para remate dese esférico. Sí. Corría Pernas para a portería, ahora entra Carlos para xogar ese. Sí, máis que nada tamén un pouco balón para darlle oxígeno a Diego Pernas. E o Parrulo en vai a por en movimento o balón. Opta por o porteiro xogador. Tamén, efectivamente, en leva elástica e bueno, estás Raúl. contenta ti ahora. Estou feliz. Por parte dos dous equipos, nada, deberon escoitar a túa retransmisión. E fixeronme caso. Vamos a ver que nos depara o xogo de 5 por parte do equipo ferrolán, pero estou seguro que se algo traerá é máis emoción ao partido. Ahora é Moncho quen solicita o tempo morto. A verdade é que falabas antes dos ingredientes, non? Está lotendo tamén nos banquillos, a verdade, porque hai unha loita táctica moi importante, moi interesante, que fala as claras do nivel que neste momento teñen os técnicos galegos, non? Acaba de sorprender Parrulo, creo que un pouco o que busca é que non saque tanto porteiro xogador e prefire facelo a través da conservación de pelota que arriscar subindo as liñas defensivas, pero creo que tamén o que está buscando o técnico ferrolán é un pouco a situación que se xerou agora, é dicir que Estelae, que vai por debaixo do marcador, se precipite na recuperación da pelota para intentar xerar algunha superioridade e optar de alguna maneira moito máis clara a convertir a algún gol e volver a xogar con esa diferencia de 2 goles. Efectivamente, a verdade é que
Julio, partidos como este ven a cerciorar que o fútbol sala, tanto nos banquillos como ti dis, como na pista, que decía antes, goza de moi boa saúde. A verdade é que ben mostra esta que estamos vivindo esta tarde no último playoff express, no que se decidirá o último e derradeiro equipo que na próxima tempada xogará na segunda vez. Vai a empezar, vai a rodar o balón por parte do Estelae, que é o encargado de por o balón Parrulo en xogo. insistindo co seu cuarteto defensor, que polo que se ve no que teñe confianza, ou que supón que ten como especialista cos mesmos xogadores. Mentres o... Bueno, pois sabemos que tamén hai un cambio defensivo táctico con Miguel Caeiro agora, un pouco que estábamos a falar, este lado forte agora van a intentar poñerlle cerco, intentar ese tipo de axudas, ese 2 contra 1 aquí en banda. O acabamos de ver agora. Sigue o xogo de 5 por parte do Estelae, xoga Pepe para Thiago Couto que lle devolve o esférico. Aí o temos como agora decidiu desplazar a este xogador. Ten que ter moitísimo cuidado co lado forte aquí con Pepe, se decide atacar ese espacio que lle va a permitir tiro exterior ou incluso esa diagonal o primeiro Pau. Segundo Pau. Agora é Xuxa que move o esférico para Marci. Marci pasalle o balón a Pepe, está Thiago Couto para Marci. Agora é Xuxa quen move o balón. Sí, agora Estelao volve a estar cos seus especialistas, sobre todo tamén Estelao aquí con Xuxa e Marci. Tamén coñécense a percepción, levan moitos anos xogando xuntos. Efectivamente. E con Pepe xogará unha segunda vez. Tamén. Cuidado agora, cuidado. Uf! Madre mía, ativeron nos pés. E agora bueno, Pernas quen comete unha falta, protesta o xogador do Estelae, os parrulos falando co colexiado. A verdade é que agora nestas accións es cando realmente dan mostra o estado de nerviosismo de se querer, non? Sí, bueno, ao final o tempo corre en contra dos Estelae. Temos claro, está pitado, pouco queda que facer, que replegar, posicionarse ou cambiar o que toque. Vemos outro cambio táctico no 5-4 de Parrulo. Na anterior posesión xogaban con Raúl, agora ponse a camiseta de porteiro xogador Iago Tenreiro. Está o colexiado co cartón amarelo no man, agora diríxese cara a Pernas, quen vai recibir ese cartón amarelo. Pernas que se vai co peto posto e ao final cartón amarelo. Pois mira, por eso mismo te preguntaba eu antes. A verdade é que non estaba, eu non tiña moi claro quen tiña o cartón, pero mira, por accións, por exemplo, como deste tipo, o que se ponga a camisola de porteiro xogador propenso a certas accións, mira, de haber tido un cartón amarelo, pois hubieran quedado en inferioridade. Efectivamente. Agora é o Parrulo de Ferrol ve quen xoga de 5, 8 minutos 21 segundos para o remate deste segundo tempo, que pon en xogo esférico os de Ferrol. Presionan o Estelae. Vemos como Carlos está axustando a figura do porteiro xogador. Intenta avanzar o Parrulo, parece que agora contra o sitio. 3 para 1, cuidado. Ahora, no, precipítase. Bueno. Sí, a verdade, bueno, normal, no? Iago Couto veo a posibilidade do tiro, quizás un poquinho precipitado. De novo Pernas na sinceramente, pista. independentemente do que pase, hai que felicitar os dous adestradores, porque primeiro polo valor Moncho con ese marcador tan adverso, con tanto tempo por diante, arriscando con esa situación, pero agora Juan Manuel non lle vai a zaga, non? Porque ao final estás dominando o partido 2-3, facendo moi boas cousas, non deixas de asumir un risco, pero bueno, ao final dende o banquillo hai que tomar decisións.
segue a crear perigo o Estelai na portería defendida de Ángel, o tiro de Marci cuyo rexeite vetou nun xogador do Parrulo quen tirou o balón á banda e a Piques estivo de meter un susto ao corpo aos de Parrulo. Segue o Estelai co dominio do balón. Sigo insistindo que aquí con esa axuda de Miguel Caeiro, que é unha modificación táctica, que é o que ven a apretar aquí a banda, creo que Pepe pode ser quen de dominar un pouquiño máis ese espacio. Bueno, tiro longo, sí, no Parrulo, pero vaise desviado, vaise fora. Bueno, o que falábamos, agora volven a intentar que non saque portero o xogador, outra vez cunha defensa alta. Vamos a ver, medio aberto, deixan... Marci volve a por en xogo o balón para Xuxa. O que non se pode negar, Olaya, é a emoción, aínda que nos guste máis as situacións posicionais ou menos, pero que o partido agora ten unha emoción importante. A emoción, se te fixas un pouco na comunicación no verbal dos xogadores, houve aí unha sinal por parte do xogador do Parrulo de Alex Naveira, a Piques estivo de marcar o Estelai, que estaba como desesperado nese tiro longo que se foi desviado, era como, madre mía, quero que termine esta situación xa, quero marcar un gol para acabar con esta presión, non? Parece que quedou mancado. Sí. Eu creo que lle quedou atrás cando baixou aí nese balón. Está dentro da portería, asistido polo médico do equipo, pero parece que se levanta sin sergue, sin ningún problema, non vaise para... Bueno, para fora, pedido polo árbitro. A verdade é que... Partido parado. Sí, a verdade é que este 5-4 de Estelai, quizá se agora no terceiro, cuarto, quinto pase son capaces de incluso de xogar algún balón de primeiras, sí que van a ter moitísimas máis opcións. Corríxeme se me equivoco, pero creo que Marci leva 14 minutos en pista, me parece, e dando un nivel extraordinario, ollo, que esta segunda parte botou o equipo ás costas, a verdade é que está amosando un nivel importante. A 6 minutos e 36 segundos do final deste novamente Carlos encontro no que vence o Parrulo pola mínima. Protesta Xuxa. Sí, vaise protestar todo agora, vanse levantar os brazos moito máis a miúdo. Para Coque, do Parrulo de Ferrol B. Bueno, a verdade é que están crecendo os cartóns amarelos neste segundo tempo. Sí, son cartulinas xa, non? Non, quería facer un apuntamento porque moitas veces as actuacións dos porteiros, nos referimos moitas veces a situacións como as que tivo Carlos no partido ese. Por exemplo, a que acaba de ter agora, de salvar o seu equipo, de encaixar o cuarto gol. Esas verdadeiramente son as accións que sempre lle pedimos un pouco os porteiros, non? As determinantes. Que verdadeiramente o mellor se vas cunha diferencia de 2, 3 ou 4 goles, sí que é certo que teñen que parar igual, pero non son tan determinantes. A verdade é que Carlos acaba de volver a sacar unha man extraordinaria. Efectivamente, Carlos está firmando un moi bo partido. Tivo varias intervencións que, bueno, dende donde nos encontramos, Julio, xa medio cantábamos gol. Sí. Xoga o balón o Estelai de novo co pernas con a elástica amarela, xogando de 5. Sí, recupera balón Parrulo. Efectivamente, corre sigue insistindo de cara a banda para cambiarse con Carlos. Segue esa loita na pizarra por parte dos dous técnicos a maiores que levan os xogadores na pista. Efectivamente, agora é o Parrulo que busca un avance, un ataque, pero ten que replegarse, ten que xogar cara atrás pola presión, pero non chega. Ollo que non hai porteiro. Vamos a ver si aproveita esa situación Xuxa con un tiro longo que se vai moi desviado. Bueno, quizás se fose nun primeiro momento, sí que é certo que o xogador máis preto da portería Parrula estaba en 6 metros. Xuxa ten esa precisión e máis, se hubiera querido. Xoga
de novo o que decías Sí. ti, protestase por todo. Sí. Ahora Moncho, quen fala, co colexiado parece que non está de acordo con esta acción. 5 minutos 44 segundos para que acabe, para que remate este partido. Un partido aberto, un partido no que pode pasar calquera cousa, e vamos a ver que nos deparan estos Ahora últimos hay que minutos. invertir. No, Provoca o saque de banda para o Estelae. Será Pepe o encargado de sí, pôr en xogo. o capitán Padronés tamén, que está a disfrutar de moitísimos minutos tamén, e dando nivel ao seu equipo. Entrou Iago Macía, que xoga ahora con Pepe. Pepe busca a Xuxa, que busca de novo a Iago Sí, aí acaban de Macía. saltar unha liña, eso sempre xera perigo. Vai tocar no teito, non? Non. Intentan aquí xa buscar todas as opcións, as oportunidades. Buscaba ahora Ángel con un tiro longo na súa portería, pero moi desviada. Ahora é Carlos Cabo quen busca a Marci na banda. Carlos, que se cambia por Pernas, que volve a estar Sí, na pista. Parrulo segue confiando na súa defensa a través da súa posesión, é dicir, segue mantendo esta defensa baixa, dándolle a iniciativa a Estelae e un pouco esperando algún robo ou que teña algunha superioridade franca cando son posedores do balón, ca súa estrategia de porteiro xogador. O ten moi claro o técnico Ferrolán. De novo Estelae, que insiste neste xogo de 5, que insiste en buscar ese empate, e que de momento non chega, pero a perseverancia, como soese dicir, sempre dá seus frutos. Xoga Marci dende a esquina, agora é Pepe. Recordamos que ningún dos dous equipos ten tempos mortos. Efectivamente. Tamén é un dato interesante para estes últimos minutos. 4 minutos e 15 segundos restan para o final deste partido. Cuidado, Recupera Pernas esa perda de balón por parte de seus compañeiros. Sí, moi atento Diego. Sí, ten que insistir un pouco máis. Eu creo que Moncho é o que lle está a decir a Pepe. Pepe, quen recupera outra vez o esférico, volve a empezar o xogo con que buscaba o segundo pau, e que parecía aquí parecía que lle dera co Pernas. Sí. Ben Iago Macía. Vamos a ver que decide o Escoitamos como colexiado. Moncho ahora decide esa extremar a defensa, esa prácticamente individual. Que estrano escoitar tan nítidamente os xogadores, os adestradores, cando normalmente cos pabellóns cheos de aficionados. Aí pode ter Parrulo. Wow. Bueno, a Madeira, os pais foron os que salvaron a Estelae. A Tibocheski. Do cuarto tanto que podía sentenciar o encontro. Vamos a ver que fai agora o Estelae, que de novo ten a posesión do balón. O xogo de 5, xoga Pepe, Alberto con Marci, que perde o balón. Saque de porta para o Parrulo. Cae, queda tendido no chan. Gol. Gol do Parrulo, gol de Alex Naveira, que marca o cuarto tanto para o seu equipo a falta de 2 minutos e 55 segundos para o final deste encontro. Houve unha tarxeta, un cartón amarelo aí que non acerto.
Non sei se sería para Iago Macía. Bueno, pon un poquinho terra polo medio, pero ollo, falla de 2.55. Un gol volve a meter a Estela, 2 goles. Sí. Paran agora a Estela da prórroga, non? Sí. Cando parecía que máis insistía o Estela e que parecía que máis Sí, bueno, estaba de chegar ese tanto, justamente é o Parrulo ao final esa insistencia distancias. tamén os dous técnicos a buscaron, é dicir, Estela, porque apostou por 18 minutos con 5 para 4 e porque o técnico de Ferrol decidiu ceder esa iniciativa, sobre todo cando ten posesión Estelae. Ahora ambos estiveron interesados. Buscaba Xuxa. Bueno, quizá Costi agora poido haber manexado outro tipo de situación, que ese lanzamento dende 30 metros. Insiste os de Moncho Vázquez, os co xogo de 5 e Pernas quen xogara para Martí. Olalla, 2 últimos minutos. Martí o fai, buscaba a Cuidado Pernas e agora no va a chegar Miguel. Recupera no Pepe chega. para o seu equipo. Xoga con Marci o fai con Xuxa. Xuxa con Pernas e Ángel. Boa man de Ángel. Ángel sí, que xoga. Agora vai costar moitísimo a Estela. Ollo. Intercepta Marcio o esférico. Aguanta Xuxa, superioridade. Ven na beira. Hai falta. Falta, efectivamente. E quinta. Quinta falta para o Estelae. Pois sí que se pon emocionante o partido, non? Sí, o que pasa que esta quinta falta xa goza moi a favor de Parrulo, que é o que manda no luminoso. Neste momento que manda emocionalmente, que tamén é importante, me atrevería a decir un pouco máis, que manda tamén no apartado físico. O acabamos de ver que a xente de Estelae nesta acción xa lle costou moitísimo replegar, entre outras cousas porque xa están arriscando e quedándose xa en situación de líneas de pase ou en situacións de non repliegue por si algún compañeiro roba balón e é capaz de conectar rápido. 1 minuto 20 segundos para a finalización deste encontro. Sigue insistiendo o Estelae. O xogo de 5, tira. E agora sí, gol. agora sí. Gol Costi. de Loloxe, Costi. Efectivamente, de Costi, que marca o quinto para o seu equipo, que parece que pode sentenciar o equipo. Sí, a ver, son 3 goles, é moi difícil, Ollo que parece que Ángel segue con problemas. Sí, con problemas. Vamos a ver. Conselle complicado o asunto para o Estelae. Pernas no centro da pista co resto do equipo. Sí, requiere atención Ángel. Efectivamente. Nos fai uns minutos, queixase parte a zona do isquio, parece, non sei. Xogo parado aquí no grupo escolar de Padrón, no polideportivo, no que, bueno, resultado a favor dos de Parrulo, 2 goles a 5, parecía que o Estelae ponía entre as cordas ao equipo de Juan Manuel Prados, pero os 2 últimos goles parece que veñen a sentenciar un partido a falta de 1 minuto e 11 segundos para o remate deste encontro. Bueno, Olalla tivo seu momento, a verdade que Estelae foi a buscar nesta segunda parte esa remontada, estivo moi preto, manexou a situación de 5 para 4 moi ben e o único pois foi na última fase final o que lle permitiu seguramente pois ou recortar ou chegar a empatar o encontro.
Reneudouse o partido con Estelae. Tiraba Iago Couto, probaba sorte, pero Vemos que Ángel se recuperou perfectamente. Efectivamente. Ahora é Xuxa que buscaba ao seu compañeiro. Bueno, pois 54 segundos Vamos para a coñecer ver este segundo equipo que xogará na segunda B a tempada que ven, 2021. Esperemos que sean unhas condicións normales ou como a lo menos estábamos a disfrutar antes desta pandemia. Bueno. Para esa posibilidade de empezar a deixar. Bueno, isto supón un 10 metros, se non me equivoco. Acaban de pitar falta. Pois parece que sí, non? Sí. Colócase, entra Iago. Carlos Cabo Sí, é na Iago, portería. non? Iago Tenreiro. Efectivamente. Iago parece ser o encargado de tirar esa. Bueno, 10 metros. Carlos sabiu durante os 3 paus, fixo a verdade que unha actuación importante. Vamos a ver se quen tamén de interceptar este lanzamento. Bueno, pois creo que o chegou a tocar, Sí. Antes de que pegara no longueiro me parece que o chegou a tocar Carlos. De novo a Madeira que se interpón entre o Parrulo e o gol. Sigo o xogo aquí no grupo escolar de Padrón, neste caso por medio de o Estelae, que busca nestes últimos intres, nestes últimos segundos, polo menos recortar as distancias, pero que non reciben su fruto de novo. Sí. Falta a favor do Parrulo e cartón amarelo para Pepe. Sí. Cinco cartóns amarelos para o Estelae, a 4 para o Parrulo. A ver se repite. De novo Carlos Cabo baixo paus. A ver se repite el lanzador, portero sí. Pois parece que non. Naveira. Nesta ocasión Alex Naveira, sí, efectivamente, quen foi o autor do último tanto, se non me equivoco. Sí, correcto, Laia. 13 segundos por disputar. Ahora sí que esto es muy difícil, xa damos por feito. Felicidades a Parrulo. Ponga puntilla co sexto gol. Alex Naveira que marca o sexto para o seu equipo a 12 segundos do final. Entendo, ademais, polo que está dicindo, que creo que xa non van a xogar este balón. Bueno, unha mágoa, a verdade, pero creo que hai que felicitar a ambos os dous equipos por este partido. Aí está o recoñecemento por parte de Estelae. Efectivamente. O equipo Parrulo. Finaliza o partido aquí no grupo escolar de Padrón, no que o Parrulo de Ferrol B será o seguinte equipo, non? Para disputar a segunda B. Sí, que xunto a Estrada, que onte conseguía o seu pase nos penaltis, pero volvo a repetir que hemos presenciado dous encontros ante dous dignísimos rivais. Calquera dos 4 podría estar presumindo nestes momentos de formar parte na tempada 2021 desa segunda B. Son estes dous, a verdade que tamén con merecemento ambos equipos. Pois despedímonos aquí no grupo escolar, dentro do grupo escolar de Padrón, e aquí vemos a celebración dos Parrulos da consecución de esa plaza, da derradeira plaza na segunda B. A alegría por parte do equipo do Ferrol, sí, que alzan. Estelae tamén teñen que estar contentos, sabedores de que han competido ata os últimos minutos. Bueno, o que falábamos antes, Olalla, ha sido un privilexio, a verdade, poder presenciar isto in situ, poder levar a nosa voz as imaxes deste encontro a todo aquel que hoxe non pudo estar aquí no pabillón. Moitas grazas a Real Federación Galega de Fútbol por contar con nosotros, e a sorte de facelo contigo, que, bueno, para min, pois, podes comunicar o deporte de calquero xeito, é sempre un placer. Moitas grazas. Sumome esos agradecementos suyo, despedimos aquí, enhoraboa de novo ao Parrulo de Ferrol.
lo hacemos aquí, ¿vale? De Estelae, Ramón Vázquez. Ramón, que tal? Moi boas, un resumo do partido. Bueno, primeiro felicitar ao Parrulo, creo que é un xusto vencedor desta eliminatoria, foi superior en todos os aspectos do partido, só fomos capaces de competirlle un pouquiño bueno, jugamos con 5 para 4 bueno, eu creo que esa a síntesis foron mellores físicamente, tácticamente, pois non nos deron demasiado. Hubo unha reacción do equipo, non? Con ese 2-3, fixo dano quizáis o terceiro tan cedo, non? Despois de sair de Lecer, pero esa reacción con 2-3, aí en algún momento pensaste que podíades remontar? Sí, bueno, é dicir, o 5 para 4 é unha das ferramentas que usamos moito esta temporada, que nos funciona ben e que sabíamos que lles podíamos facer daño. Bueno, así foi, o que pasa que, bueno, pediron un tempo morto, cambiaron a un 2-2 en defensa que non acabamos de interpretar ben e non fomos capaces de seguir creando ese peligro. Aparte disso, pues, bueno, físicamente o equipo tamén se veo abaixo e bueno, era moi difícil pensar e, bueno, repito, foron superiores. Noraboa, Moncho, non sei se o equipo tamén sufriu ou padeceu esa falta de ritmo que tiñades na liga regular e que polo parón da pandemia, bueno, pois ao final non sei se o notaches no equipo, se estiveron máis canso do normal. Sí, bueno, nos iniciamos esta temporada co claro obxectivo de disfrutar. Nos adestrábamos 2 días e unha vez que chegou a pandemia, pues paramos e houve xogadores que decidiron non xogar hoxe aquí, xogadores importantes que bueno, con bo criterio, pues, decidiron que non valía a pena arriesgar a súa saúde por este tipo de partidos, non? Se a iso lle sumamos, pois, que os nosos adestramentos foron dentro do que nós tiñamos planificado, 2 días, pasalo ben, competir dentro do que poidéramos, pois, bueno, dounos para chegar aquí e estamos orgullosos onde chegamos. Imagino con a espiniña clavada, non? Pero a verdade é que fixechedes bastante moi bo equipo, non sei se consideras demasiado abultado o resultado para o que se viviu aquí na pista. Sí, quizás a diferencia entre os dous equipos non é esa, non? Pero bueno, ao final o partido, unha vez que se rompe, físicamente estamos rotos, pois bueno, acabase o resultado pois deformando un pouquiño, non? Pero bueno, ao final pois dá igual 2-3 que 6-3, é exactamente o mesmo. Moitas gracias, Moncho. Bueno, Noraboa, sodes equipos de segunda B, non sei se vos esperabades este resultado tan amplio, como valoras o partido?
No, desde logo que non esperábamos un resultado tan amplio, o resultado final foi amplio, pero foi amplio ao final tamén, un pouco, ao mellor, engañoso, non? O sea, non engañoso polo que fixemos na pista, creo, porque creo que fomos superiores menos 6-7 minutos da segunda parte cando nos fan porteiro o xogador que non o defendimos ben. En canto correximos eso, pois creo que o partido, vamos, en ningún momento correu peligro, debaixo do meu punto de vista, vamos. Ao final tamén arriscades co portero co xogo de 5 con portero xogador, a pesar de ir gañando por un gol. Sí, eso arriesgamos, non é arriesgar, máis que nada é cambiar a dinámica do partido, non? Estábamos pasando mal co xogo de 5 deles, que a verdade é que o teño moi traballado e que o fan bastante ben, entonces quixemos dar un cambio de dinámica ao partido para poder cambiar algo, vamos, o tempo morto xa tiñamos gastado, non tiñamos outra alternativa e tuvemos que salir de 5, e saleu ben. Mister, que supón para vos este ascenso a segunda división B? Bueno, eu creo que non somos conscientes aínda do que acabamos de facer, creo, o noso objetivo esta temporada era salvar o equipo, e mira onde estamos. Nada, isto supón traballo para a directiva, ese é o primeiro, porque, claro, económicamente pois é un gasto maior, e despois, deportivamente, isto é un salto para o club que, vamos, que necesitamos. Está claro que canto máis alto teñamos o filial, pois menor é o salto dos xogadores ao primeiro equipo despois. Entón, eu creo que deportivamente para o club é algo maravilloso, maravilloso. Fai agora un poquinho de xornalista, como era a imaxe no vestiario dos rapaces despois deste ascenso? Bueno, pois xa te podes imaginar, non? Cando pasamos por aí, pois xa estaba o pasillo todo mollado, botellas de auga, todos na ducha con roupa, e, bueno, típico desto, penso, unha celebración como así se merece, creo. Unha ledicia tamén non ver este tipo de imaxes, despois de todo o que pasamos, non, ao longo destes meses, que poida volver pouco a pouco á normalidade, pois ose, por exemplo, nesta celebración do equipo, non? Eu creo que iso que diste é o máis importante, vamos, que pouco a pouco que volvamos á normalidade, porque creo que o que pasamos, o que pasou o país, pois é algo moi negativo. En canto, está claro que isto vai tardar aínda a volver á normalidade do que era antes, pero pouco a pouco, pois que vexas deporte xa, que vexas, oi, un pouco de normal, que sea sin público ou que sea, pero que pouco a pouco vayamos volvendo á normalidade, pois iso é maravilloso, vamos. Parabéns, enhoraboa. Unha cousa, se me permitides, que quería agradecer tamén desde aquí a Suso Rei, que precisamente falando do COVID, ele é o entrenador deste equipo e non puido estar aquí porque está en Burela e xa sabedes como está o tema na Mariña, entón desde aquí darlle as gracias porque o traballo de este ascenso, o 99% é cousa del, así que darlle as gracias a él. Pois noraboa e disfrútalo. Moitas gracias. Moi ben.